primeiro de todo, un agradecimento moi grande a todos os que estades aquí por acudirnos ao chamado noso por parte da organización deste roteiro, non? Faltanos unha peza clave, que é Xema, que non temos hoxe connosco porque está mal dunha perna, xa nos avisou que non podía vir, e é unha pena, porque ela é unha profesional e é unha experta, en arte, por lo menos. Nós podemos remendar un poquinho con cosas de historia, con cosas de antropoloxía, etc. E depois nos grupos, o que faremos tamén será seguramente enriquecedor, non? Mas falta nos Gema, Gema non podo vir, por razóns de saúde. Primeiro, antes de máis, disculparme en nome dela, mas estamos os demais a faremos o que podemos, de acordo? Tomando nota de que é un roteiro pola Galicia Sueva, é esta igrexa que está aquí. Esta igrexa que está aquí non é a igrexa onde Idacio foi preso, porque pasaron 1600 anos e isto que vedes aquí, esas pedras están postas bastante recentemente, e de que teña sido aí 2, 3, 4, 5, 6, 7 séculos, siguen sendo recentes porque non é a mesma igrexa. O que si sabemos é que esta planta basilical que é aquí, que unha planta basilical é que non ten alas, que é rectangular. Ben, pois neste lugar é onde se supón que no ano 460 Idacio foi preso por Frumario, que era naquele momento o rei suevo, non? A historia, vou a contar desde o principio. Primeiro, quen era Idacio? Idacio sabedes todos que era un dos maiores historiadores que tivo a Galicia, por extensión, a época tardo romana do Imperio Romano. Na época final do Imperio Romano, polos séculos IV e V, a Galicia foi un foco de personaxes, tanto da cultura, como da política, como da religión, como de todo. Foi unha especie de California de Roma, non? Entón, deu personaxes incríveis, non? Deu Prisciliano, deu Idacio, deu Pablo Orosio, deu toda unha dinastía no poder en Roma, a dinastía teodosiana, desde Teodosio a todos os seus descendentes até 6 anos antes da caída do Imperio Romano. Esa foi a dinastía teodosiana. Cando o último emperador teodosiano non transmitiu o poder aos seus descendentes, pasaron únicamente 6 anos. En eses 6 anos houve 5, creo que foron 4 ou 5 emperadores. O último foi Rómulo Augusto, como sabedes, e con eso que é o Imperio Romano. Mas a dinastía teodosiana podemos dicer que realmente foi a protagonista da queda do Imperio Romano. E era unha dinastía galaica. Non digo galega porque non supónse, crese que Teodosio non naceu no que hoxe entendemos por Galiza. Naceu nunha Galicia moito máis meseteña. Seica é que indica naceu en Cauca, non? Cauca está era no convento xurídico cluniense ou clunicense, e iso equivale ao que hoxe é Castela aproximadamente, non? Mas hai quen di que, por exemplo, Xino Martins, un lingüista e investigador tamén, non só lingüista, galego, morreu hai un ano, dicíanos que había unha Cauca na actual Terra Chá. Entón, tamén cabe a posibilidade de que fose da Terra Chá, quen sabe. Non hai probas nin para unha cosa nin para outra. Sábese que Teodosio era galaico porque está escrito nos documentos, e hai documentos historiográficos moi veraces que dicen que era galaico. É de Cauca, dun lugar que é de Cauca, que se supón que era... Sí, desculpa. Eu xa me perdí. A ver, un momentinho. O WhatsApp. Sí. A ver, temos a Galicia, a zona galaica, temos Teodosio. É que ten que ver a dinastía esta toda aquí? Porque era galaico, a dinastía eran descendentes dun matrimonio galaico. Teodosio naceu en Cauca. Cauca, ali onde se pensa que é Coca, en Segovia. Pero aquele territorio é territorio galaico. A Galicia tardo-romana ocupaba un espacio moito máis grande do que pensamos. Chegaba desde o Atlántico até o sistema ibérico, e desde o Douro até o Cantábrico. Todo ese espacio era denominado como Galicia, e con ese nome continuou a través de varios séculos. Mesmo os árabes, en época dos árabes, seguían chamando Giliquilla esa región. Ben, pois, visto que a Galicia era unha zona de un foco de cultura, de política, algún autor nomeou como a California de Roma, pois temos unha das figuras que é a que vamos tratar, que é Idacio. Idacio foi un personaxe que naceu aproximadamente a final do século IV. El mesmo no seu cronicón, que é o libro por excelencia do cual herdamos os seus textos,
dícenos el propio que naceu nunha cidade na Lémica Civitate. Lémica Civitate podemos entender que pode ser Xinzo. Hai quen non concorda con Xinzo, hai quen dice que era un espacio que está a día de hoxe e viñen por ali. Cando viñen por aquí, viñen por ali xusto para ver aquel. É un lugar que está entre o Doselo e a Torre da Pena. Nese lugar hai un espacio onde houve achados mesmo de moedas, houve achados romanos que dan para pensar que ali había algún tipo de habitación naquela época, non? Entón pénsase que a Lémica Civitate podía ser aquela, non? É moi pertiño de Xinzo, non está a moitos kilómetros, mas é indo por a estrada que vai para Sarreaos, pasas Sarreaos, xa te encontras inmediatamente con Lodoselo, e antes de chegar ao Pobo de Estravís, antes de chegar a Vilaseca, ali encontras un desvío, e nese desvío está o lugar onde se perdido. O WhatsApp. Ben, Iracio era unha familia nobre e abastada. Abastada significa que tiña diñeiro e que era unha familia que podía darlle educación aos seus fillos. Mas era unha familia galaica. Era das elites galaicas. Mas na altura, os galaicos, hoxe nos dicen, e tú eres español? Non, por mí non billete de identidade. Entón, miramos de identidade pon español. Ben, pois daquela altura podía pasar unha cosa parecida. Eu son galaico, tú mira de identidade, puña Imperio Romano. Entón, ainda que fosen galaicos, éramos romanos, de cualquier maneira. Entón, aquela elite era unha elite que estaba de acordo xusto co statu quo. Hoxe na Galiza, pois evidentemente, as elites galegas están de acordo co statu quo, daquela tamén, con Roma. Por iso, ele estaba nunha situación privilexiada e cando era neno, cando era pequeno, foi estudar. As carreiras naquela época non era como agora, que hai universidades. Naquela mandábante a Xerusalén, mandábante a Oriente Medio, e en Oriente Medio formábante religiosamente. Tanto é así que naquela época, desde o ano 380, era obrigatorio ser cristán, porque o amigo de todos eles, que era Teodosio, que naceu, se dicimos, naquela Galicia, tiña a súa clientela, eso sonamos moitos galegos, e todas as elites galaicas estaban ao redor deste personaxe, non? Ben, pois foi estudar a Oriente Medio, tiñen a obriga de ser cristãos, porque a partir de 380, digo, había unha obriga legal por parte dun edito que editou Teodosio, que obrigaba a todos os habitantes, a todos os que tivesen a ciudadanía romana, ser de religión cristá, o edicto de Tesalónica, non? Polo cual se obrigaba a todas as persoas a ser cristãos. Ben, pois entón el foise formar a Terra Santa, e ali formouse políticamente, formouse religiosamente, mas foi de neno. Dale así que San Xerónimo, cando falaba con ele, dicía que era un infantus, era un neno pequeno. Mas no ano 410, tal vez sendo ele adolescente, un pouco máis que adolescente, tivo que volver outra vez para Galicia. Volveu para Galicia por unha razón simples, porque ese é o ano do ataque visigodo a Roma. Un ano antes, uns meses antes de acontecer todo isto, 3 povos xermánicos acababan de pasar o río Reno. Pasarono porque se conxelou o día de fin de ano. Hacía tanto frío que era posible pasarlo a pé, cos cabalos, coas familias enteiras, ali pasaron. Eran os suevos, eran os vándalos e eran os alanos. Eses povos pulularon pola Galia durante un tempo, eso foi no 406, no 409 pasaron justamente os Pirineos e entraron na Península Ibérica. As ortes se xogaron as provincias que se repartían, e os suevos, un grupo de vándalos tocoulle a Galicia. Os suevos ubicaronse no que actualmente é Braga, aproximadamente en Lugo, e outros, os vándalos asdinos, concentráronse na parte máis meseta. Ben, pois, nesa época, Iracio debía ser ou adolescente ou xorne. Tamén, poucos anos despois, no ano 416-17, conta el mesmo, dentro do seu cronicón, que el foi que se convertiuse. Entón, supónse que el era dunha familia pagá. Convertiuse a partir de ter unha formación religiosa, como estou dicendo antes, non? Era casi obrigado. Hai quen dice que, como el se formou en Oriente Medio, esa conversión únicamente non se redució a que el se fixese cristão, senón a que se fixese religioso.
E foi pouco tempo despois, no ano 427, cando, sendo parte da elite, daquelas elites galaicas, cando el foi nomeado bispo de Chaves, Aqua e Flavia, que é esta cidade. Ben, el tiña a súa sé estaba aquí, suposo que estaba aquí. Este rectángulo que estaría aquí, supóse que nese lugar habería en tempos unha catedral. En esa catedral sería el o que sería o bispo. Ben, polo que nos conta el no seu cronicón e polo que sabemos posteriormente, danos a entender que Idacio foi un líder dos galaicos suevos. O líder real dos galaicos suevos, perdón, non é galaicos suevos, galaicos romanos, era Idacio. Houve épocas no que non había moito conflito, polo menos até Requiario a cousa foi levándose como se pudo, non? Con Requiario parece ser que houve un entendimento entre... Podes repetir, por favor, quen era Idacio? Desde o principio. No, ahora que dixeche, só eso. Idacio era o líder dos galaicos romanos. Vale, entonces non tiña nada que ver con... Antes equivoquei de dicir galaicos suevos, pero foi un lapsus. Eran os galaicos romanos, ele evidentemente suevo non era. Entón, si, ele era o líder dos galaicos romanos. E o relacionamento entre suevos e galaicos romanos, ao principio foi un poquinho tenso, pero non tan tenso como para ver cristos moi grandes, non? Pero sí pasou unha cosa, cando Requiario morreu, e morreu por un ataque dos visigodos, pois o reino suevo dividiuse en dúas partes, o reino norte e o reino sur. Eses dous reinos entraron en guerra un co outro. Entrando en guerra un co outro, pois había zonas que había que conquistar, outras non. Mas no sur chegou a poder un rei que se chama Frumario. Este rei, pois, evidentemente non debía estar moi de acordo con Idacio ou cos galecos romanos ou con que representaba que un día atacou as rexións aquiflavienses e tamén el nomea que tamén atacou un lugar que se chamaba Regiones Aureguenses. Moitos suspeitamos que esas regiones aureguenses era o que actualmente hoxe é o Bispado de Ourense, o territorio do Bispado de Ourense, non o Bispado de Ourense, senón o territorio que depois 1600 anos máis tarde deu unha provincia que se chama Ourense, non? Menos a parte oriental que era de Astorga. Ben, pois entón chegou aquí, prendeu aquí xusto, vedes unha placa aí, e vedes unha placa, xa vedes, para expoñer que aí foi apresado no ano 460 Idacio polo rei Frumario, non Pau Frumario, pero debía por aí. Foi preso, estivo no cárcere 3 meses, durante esos 3 meses el decaiu moitísimo, xa tiña idade, xa non era un mozo tampouco nin un xo. Ao cabo dos 3 meses saiu e supónse que eso foi unha presión para negociar cos galecos romanos, porque seguramente non querirían aceitar moito o reinado de Frumario, algo político aí que non nos consta. Pouco tempo despois, no ano 469, é o último texto que vemos no cronicón escrito por Idacio, no ano 469. Mas hai algúns autores que nos dicen que non morreu xusto nese ano, que morreu 2 anos despois, no ano 431, porque hai un evento que acontece onde pon 469, hai un evento que Bernardo Vilar, por exemplo, dicinos que aconteceu no 471, e morreu moi vello. Xa os comentaristas que comentan depois a vida de Idacio, entre eles, non sei se Xordanes pode ser, non estou seguro se é Xordanes, pero se con seguridade Isidoro de Sevilla, contanos que morreu moi vello, moi anciano. Entón, a obra temos o cronicón. O cronicón é obra que deixou Idacio escrita para a posteridade. El, como é evidente, era un galego romano, chegou un momento que estaba contra os suevos e evidentemente o que deixou escrito foi o que pasou a posteridade. O que pasou a posteridade, a idea que na Idade Media, na Idade Moderna e até agora a Idade Contemporánea temos dos suevos é un conceito que foi herdado justamente do que deixou Idacio escrito. Non era un conceito bom. Daí que os bárbaros fosen bárbaros, que fosen xente que non era de fiar, que fose xente que era oposta á cultura romana, non? E a cultura romana, tanto nesta época en que estamos a falar, como posteriormente foi tida como modelo de civilización. Entón, os romanos eran incivilizados, así quedou. Intentaremos, agora no século XX-XXI, intentaremos desmitificar esa barbarie e intentaremos facerlos ver como que era un pobo que tiñen a súa cultura, tiñen a súa forma de pensar e de ser digna e
foron capaces de construir nas ruínas do Imperio Romano, polo menos na Galicia, un reino que perdurou até polo menos 1833, a pesar de todos os avatares que houve, e hai quen di que non hai ningún documento que diga que ese reino está extinto. Entón, que aínda continuamos sendo un reino. Non é? Entón, ben, isto é o que vos quería comentar a respeito deste lugar no que estamos. Lástima de Gema, que nos podía comentar alguma cousinha máis. E entón agora o que nos ocorre é pasar ao seguinte punto, non? Non sei se estará aberta, vela por dentro unha pasada, non? Porque ves esa planta basilical, non? E despois temos unha parte románica que é posterior a que houvese originalmente, pero seguramente que fose o mesmo sitio, unha parte románica e despois outra parte xa posterior, renacentista e demais. Hai varias etapas, non? Pero este arco románico sería unha das partes máis antigas que se conservan en principio, non? Ora, da parte sueva, pois, aquí tiña que haber algo. E isto prácticamente é que é unha basílica romana. E falando de Frumario, non, hai varias lendas na rexión, non, que falan de Frumario. Desvirtúan o nome, ao mellor chamanlle Fremario, non, outros nomes por aí calquera, non? Pero sí que ainda permanece viva ese nome. E despois, el decía que aí que había nesa parte central, non? Son as 9 Santas Irmás, non? Despois, se nos calma, falamos das 9 Santas Irmás, que ten relación con zonas aquí da rexión e tal. Fixadevos na parte central, non? Esas 9. Despois pasaremos por unha zona que terá relación con esas 9. Despois falamos, quedadevos coas 9 Santas Irmás. Vale. Aquí, en principio, vou falar un pouco de oídas, non? Porque, como non viu a guía, non? Como non viu a guía, entonces estamos, digamos que, falando así por cima. Ben, este agora o San Caetano. O San Caetano hai moita afluencia de xente cando é a festa. De Oimbra, por exemplo, ven moita xente, ven xente de Verín, o sea, de toda a contorna, non? Pero non é porque sí, non? Monterrey antes chamábase Varonceli, non? Bueno, pois isto pertencía a Varonceli. As aldeas Castelois, Calván e tal, isto todo pertencía a Varonceli. Despois houve unhas disputas, estaba Portugal xa formado, xa independizado, e seguía pertencendo a Varonceli. Despois houve unhas disputas entre Braga e Ourense, non? Disputábanse isto e tal, e ao final acabou pasando a Braga. De feito, unha desas inscripcións que hai aí falanos de Braga, do Obispado de Braga, non? Ben, vamos a ver, inda, día de hoxe, non, no San Caetano faise a misa que lle chaman a misa española, non é misa española. A española e portuguesa, unha hora fan a española. Inda, día de hoxe, ven o cura do Oimbra e aquí a dar misa, creo que é o do Oimbra. Ven o cura de Oimbra, o sea, a relación esa con Varonceli. Non se chamaba San Caetano. San Caetano debe ser do século, non sei, ao mellor 15, non sei de cual sería, 16, bueno, o que for. Falo un pouco de ouvidas, O sea, non son preciso, que saibades. Isto, en principio, eu vin un historiador, non? Bueno, un arqueólogo, que lle chamaba San Salvador de Ozo. Isto chamábase San Salvador de Ozo. Noutras partes aparece Ocio. O sea, Ozo, Ocio, aparecen as dúas formas, non? Tamén vin nunha páxina portuguesa que dicía un tal Sampaio de Ozo, non? Entonces, non sei por que este lle daba Sampaio, non sei de onde le sacou, pero o arqueólogo dicía San Salvador de Ocio. Vamos quedarnos con Ozo, Ocio, non? Aquí había un mosteiro, era xunto cunha comunidade monástica que había en Vilaza, eran os dous mosteiros que había en Varonceli, non? Bueno, hai restos romanos por todos lados e tal, e entón, isto debeu ser os suevos, seguramente que aquí, se houbera habido a guía, pois falaríanos aquí da parte sueva, o que sí que podemos ver, alguén o viu, o que pasa que xa iban des adiante e tal, despois ao coller os carros, miramos e temos aí sartegos, non? Os sartegos sí que son de
de idade alto medieval. Non? Tumbas antropomorfas. Non? Despois vémolas ao saír. O Monte do Ozo. Mirade, ainda permanece o topónimo. O Monte do Ozo, di o Claudio. Pois ese ozo é alto medieval. O mosteiro era alto medieval tamén, non? A fundación, non sei cando sería a fundación do mosteiro, pero eso sí, como hai restos romanos e tal, ahora vamos a ver incluso coviñas, que non se poden datar as coviñas, pero en principio, xa nos tiramos pre-romano, non? O sea, que isto seguramente que sexa un lugar cristianizado. Non, podes dicir así vou vendo outra. Claro, eu só queria acrescentar unha cousiña. A respecto do monaquismo, o que son os mosteiros e todo eso, si vamos o tempo atrás a cando entrou o cristianismo na Galicia, o cristianismo probablemente entrou e se asentou no século IV. O sea, entrou seguramente antes, pero as comunidades eran pequenas e non eran comunidades oficiais e probablemente eran marxinais. Se había algún bispo, se había alguna organización eclesiástica, non era unha organización que tivese a ver coa administración imperial. En principio, vos sabedes que no ano 313 o Constantino fai un edicto, non? Polo cual o cristianismo pasa a ser unha religión non perseguida, pasa a ser tolerar o cristianismo. Mas no 380, como falamos antes, por outro edicto, Teodosio, fai do cristianismo unha religión oficial. Pero entre o 313 e o 380 hai un movimento religioso na Galicia que vos sona seguramente, era o priscilianismo. Co priscilianismo houve moitísimo problema, moitísimo, porque foi unha versión galaica do cristianismo, unha forma de adaptar o cristianismo vindo de Oriente á mentalidade galaica, pero nesa adaptación houve moita intolerancia por parte da administración romana. Tal é así que moitas da estética, e moito do ritual, e moito das formas dese priscilianismo herdáronse da religión anterior, quer dizer, nunca hai ruptura en nada, nunca. Sempre se colle algo do anterior que pervive no que ven despois, non? E que pasaba co priscilianismo? Co priscilianismo acusaron moitas veces, e seguramente o cristianismo tiña razón para identificar esta práctica que vou contar agora como unha práctica que non iba con o cristianismo romano, porque era unha práctica que podemos recoñecer como druidesca ou druídica, non? Que era que as persoas que practicaban a religión ían ás florestas, ao medio dos montes, a facer os seus rituais. Acusábase, unha das acusacións que se facía dos cristianistas era que ian ao fondo das florestas a facer os seus rituais, non? Iso podemos recoñecerlo nos druidas cando nos fala Xulio César na Guerra das Galias de que os druidas ian ao medio das florestas a facer os seus rituais. Podemos recoñecer aí. Entón, iban ao medio das florestas e era ali onde eles, como non tiñan templo, o seu templo eran as árbores, era o ceo, era a natureza. Era a natureza do seu templo. Entón, iso, o tempo que levou entre 313 e 380 de asentar unha administración eclesiástica funcionarial casi, fai que cando xa Prisciliano predicaba a súa doutrina, os funcionarios, vamos a chamar funcionarios, aqueles eclesiásticos que dependían de Roma, pois non gostaban de que os fieis fosen ao medio das florestas, porque no medio das florestas facían algo que se escapaba das maus. O que querían naquela altura os curas era telos nunha basílica, nun templo, onde podelos ver. E podendo ver, pois, se o cura levanta a hostia, pois, a xente reza e tal. Entón, ves o que están facendo. Pero non se sabía o que facían cando estaban no medio das florestas. Podían facer cualquier tipo de rituais que se lle escapase das maus. E un dos fins do cristianismo era eliminar todo tipo de práctica pagá. Eles chamabanlle pagá. Era práctica, seguramente, podemos chamar un xamanismo tradicional, ancestral. Non, que seguramente os cristianistas adoptaron. Acusábanos de andar descalzos, de facer rituais descalzos, acusábanos de facer rituais espidos, quer dizer, en contacto coa natureza, non había pudor neses ningún, nin tiña por que habelo nese tipo de rituais, mas a Igrexa sí entendía como que eso era algo pecaminoso, por eso acusaron tamén, entre outras cosas, a Prisciliano deso. E claro, cando se reunían grupos de
de druidas en tempos nun lugar da floresta, entón, eso era o que, a ver, vou relacionar, era o que nun lugar de Lugo determinado chamaban sámanos. Sámanos significa reunión, non? Ese sámanos deu depois Samos, e ali hai un mosteiro. Eso foi cristianizado, porque ali había un mosteiro, non? Ben, pois entón, esas reunións clandestinas, pois non eran ben vistas pola Igrexa. Por tanto, o monaquismo estaba como se fose prohibido. Non estaba prohibido, porque en Oriente había inicios do monaquismo, non? Mas era Oriente, non era aquí. Entón, posteriormente, en épocas posteriores, cando o cristianismo se vai asentando, cando loitando contra o priscilianismo, este vai perdendo forza social ou vai sendo máis reprimido, pois xa en época tardo-sueva, vamos calcular, non a calcular, datar con certa precisión no século VI, chega un personaxe de Panonia, un señor da provincia de Panonia que dependía naquela altura de Bizancio, chamado Martiño. O señor viña aquí como un legado do Imperio Bizantino, que aínda había memoria que o Imperio Bizantino aínda era o que quedaba de Roma, viñan co afán de tentar meter a uña como se podía dentro do Occidente para, na medida do posible, intentar recuperar a parte occidental do Imperio. Tal é así que mesmo Xustiniano nese século conseguiu conquistar o norte de África, conseguiu conquistar Italia e conseguiu conquistar parte da Península Ibérica, nunha provincia que iba desde o Algarve até Valencia, todo o sur, todo o Mediterráneo da Península Ibérica, que lle chamaban España. Ben, pois Martiño chegou aquí co afán de asesorar os reis suevos. E nunha época determinada, na época final dos reis suevos, empezáronse a construir moitos edificios religiosos, algúns deles se conservan. San Pedro de Rochas, por exemplo, ou, por exemplo, Santa Cristina de Ribas de Sil. Estou pensando, non é familiar para min, son de Ourense e coñece por ali, non? Tal vez, o mellor, que é anterior, Santa Olalla de Bóveda, que veremos probablemente cando veamos a Lugo no mes de marzo, terminar de facer a segunda parte deste roteiro. Ben, pois é nesa parte, nesa etapa histórica, cando se implementa o monaquismo como unha forma de absorber aquilo que é popular, pero absorberlo para meu beneficio. A ver, non sei se a mellor vou facer agora un símil correcto, pero vos idesme entender. Nos anos 90 a Fraga era galeguista, galego como a ti. Por qué? Porque se tú asumes o galeguismo, pois entón todo o que se fixo durante os anos 40, 50, 60, 70, tú vas a ter contigo. Pois ali pasaba igual. Coa Igrexa dicía, nós somos tan priscilianistas como vos porque facemos monaquismo e tal. Entón, que pasaba? Absorbían, asimilaban certas prácticas populares para con eso facerlle ver a xente, que a xente do povo, por moitas veces non sabía distinguir unha cosa doutra, pero como vía que se reunían monacalmente en sámanos, pois entón pensaban que eso era o deles. Non? É como nos anos 90 había o Monte do Faro, todo o mundo iba ali porque era o día do partido. O PNV facía o Aberrieguna, e os que estaban aquí facían o equivalente, pero de que fose outro tipo de proxecto político, non? Pero era similar. Eso é entrar na mentalidade e na ideoloxía das persoas que queres ter da túa parte, facéndote un pouco deles, e eles acaba sendo da túa parte. Ben, pois o monaquismo, máis ou menos, oficial, entra aí. Entón temos mosteiros en Galiza, como o mosteiro de Santa Cristina de Ribas de Sil, probablemente Santa Olalla de Bóveda podía ter algo que ver con eso, ainda que hai quen di que non era exactamente eso, que podía ser un oráculo. San Esteban de Ribas de Sil, Santa Cristina de Ribas de Sil, e por aí uns cuantos máis, non? Entón, o monaquismo empeza nesa altura. Se hai aquí restos romanos e aquí hai restos do mosteiro, o máis probável é que aquí houvese un mosteiro desa época, que non se conserva hoxe, mas que perdurou en construcións posteriores. Igual que vimos en Chaves, que había unha igrexa que está sobre unha base que ten unha planta basilical propia de Roma, probablemente aquí pasaría unha cosa parecida. Non había un mosteiro, sobre ese mosteiro construíronse outros. Igual que probablemente en Sámanos, ali había reunións non sabemos se de druidas ou de priscilianistas, pero probablemente, como era un Sámanos, era unha reunión, pois ali, cando se cristianizou totalmente, ali fixose un mosteiro onde tamén había unha reunión, había Sámanos, daí se chama Samos. Non? Era o que quería comentar. Maravillosa, e os sarcófagos que se conservan aquí agora, o sea, os que vamos ver, podese datar como os huevos anteriores. Os sartegos non os coñezo,
pero da mesma forma que tú vas a Ourense e vas ali a Praza da Madalena e tú ves aquelas tampas de sartegos ali, algúns deles podes identificar, non sabemos cuándo, pero casi, ou se non, sí, entendes? Pois tamén podían ser estes. Ali en Santa María Madre, en Ourense, esa igrexa foi a primeira sé ourensana, a primeira catedral de Ourense, antes de que existise a de hoxe. Mas ali hai restos da igrexa sueva. Hai restos da igrexa sueva. Mesmo algunhas das columnas, consérvanse columnas que se colleron do edificio anterior. Se nós lemos unha historia así moi convencional, contanos que no ano 718, ou seja, 718 ou 716, houve unha incursión musulmana e destruíu a catedral. Vale, destruíuna e depois, moito tempo despois, no século XII, outro bispo construiu unha catedral, pero uns metros máis adiante que a actual igrexa de Ourense. A primixenia estaba dedicada a San Martiño, a seguinte tamén. Eu penso que, a min cheirame que non é exactamente así, porque a información que teño é que se iso foi destruído por musulmanos, para min que debeu ser no século X, cando entrou Almanzor. Non, pareceme que foi aí, non me pareceu que fora antes. E entón, poucas décadas, xa décadas, non séculos, vou poñer a sombra que me dá o sol na cabeza. Se non vou coller un gripón de 3 pares de narices. Digo que cheirame que foi no século X. Unhas décadas despois construíuse a outra, xa con outro estilo, xa empezando o románico e tal. Era unha época xa de esplendor, non? Mas, nesa igrexa de Ourense, por exemplo, sábese que se construiu ali unha igrexa, unha catedral, porque tamén a historia nos conta algo relacionado cos suevos. A primeira conversión sueva foi con Requiario. Hermerico, primeiro Requila e Requiario. O terceiro rei suevo converteuse ao catolicismo como unha forma, unha estrategia política para gañar os galaicos suevos. Seguramente depois, cando contamos aquilo de Frumario, as cousas xa non estarían tan fáciles, non? Por eso os galecos romanos estaban un poquillo confrontados con Frumario, non? Mas hai unha época escura entre esta que conta Idacio, porque deixe de escrever no ano 469-471, e non sabemos nada de nada até o ano 450, en que Gregorio de Tours nos fala de un rei que se chama Carrierico, que tiña a súa sé en Ourense, e que levou a cabo a segunda conversión. Esta época escura tiveron que se volver arianos, porque os visigodos obrigáronos a ser arianos, porque era un reino satélite durante ese tempo. Mas cando chega Martiño, cando Martiño consegue darlles o apoio de Bizancio a Galicia para librarse dos visigodos, entón volven outra vez a recuperar o cristianismo nunha mesma estrategia. Non? Entón, esa mesma estrategia servilles para reafirmarse. E reafirmándose políticamente, pois deslíganse dos visigodos e empezan unha nova expansión territorial e política. Non? Mas, Carrierico conta Gregorio de Tours que tiña un fillo que se chamaba Ariamiro. Este fillo enfermou, tal vez de lepra, non sabemos de que, dunha enfermedade, unha doenza terrível, entón o seu pai quería curalo. Como se lle ocurriu curalo? Pois entón el dixe, isto é lenda, a política sería outra cousa, non? Vamos ir onde a Martiño de Tours, non de Dumio, e vamos a facer unha ofrenda para que nos cure o fillo. Entón, ela enviou os nobres a Tours para darlle unhas ofrendas, pero cando volveron os nobres non curou o fillo. Entón, non, isto como pode ser que non me curou? E dicenlle a curia do rei, que tú ofreceslle, pero tú non acreditas. Tú tens que creer, tens que facerte tú cristao. Dice, pois entón, se me cura, volvo-me cristao. Pero vai ir, en vez de ir cualquier persoa, vai ir Martiño de Dume. Entón, ela foi Martiño, levou un palio, levou unhas cuantas cosas ali de... Un palio mellor non cualquier palio, cosido con ouro, e con fíos de ouro, con cousas destas, non? Non era cualquier cousa. Chegou ali, fez ofrenda, e cando chegou, o rapaz curou. Entón, evidentemente, Carrierico convertiuse ao cristianismo, católico, evidentemente, que é o que estamos falando, o cristianismo ainda estaba perseguido naquela altura, pero existía, mas tiña que ser romano para ter o apoio de Roma e de Bizancio. Daquelas ainda estamos moi longe do cisma do Oriente, o cristianismo ainda era todo un, non eran varios, como é hoxe. E que pasou? A consecuencia de se converter ao cristianismo, dixe, pois vou construir unha catedral en nome de Martiño. E
E que pasou? Construiu a Catedral de Ourense, que era Santa María Madre, en honra a San Martiño de Tours. Non? E iso durou, pois, a historia convencional, dinos do século VIII, cando entraron os musulmanos, eu non acredito neso, eu penso que foi no século X, cando os musulmanos entraron e destruíron a igrexa, e durou até aí. Cando se destruiu esa igrexa, construíuse outra dedicada ao mesmo santo, uns metros máis adiante que somos de Ourense, sabemos perfectamente onde está Santa María Madre, e a uns poucos metros, a un minuto de andando, está a catedral de hoxe. E sigue estando dedicada a San Martiño, de Tours, que foi o santo que supostamente curou o fillo de Carrierico, non? Se aquí houvese un espazo monacal, sería máis ou menos do século VI. Sí, probablemente do século VI. Da época en que Martiño levou a cabo o seu traballo. Cando morreu Martiño de Dume, entón foi cando os visigodos xa entraron a saco. Non faltou nada, el morreu, se foi no ano, non me acordo, 70, creo que foi no ano 70, falo de memoria, pero desde anos 70 e algo, até o ano 85 foron varios anos en que os visigodos empezaron a comerlle pedazos a Galicia sueva, até que por fin conquistaron. Podría ser un cenobio, como de San Pedro de... Podía ser, eu non os coñezo, pero tampouco lín nada a respecto deso porque non encontrei. O mellor, Gema, tal vez podese saber algo máis, pero eu penso que sí podría ser. Igual que o que hai ali na Praza Madalena. Sí, sí. Agora, estes sartecos non están epigrafados, entonces non creo que se poidan datar, non. Os que vamos a ver a Medeiro sí que están epigrafados e sí que se consideran suevos, o sea, ese sí que son suevos, non todos, non. Despois vamos a velos, pero sí, poderían ser, bueno, en principio alto medievais, non? Agora, arriba hai un cemiterio romano, bueno, o sea que hai continuidade no tempo. E agora outra cousa, falando deso de que o cristianismo tratou de absorber, non tanto. Eu vexo por aquí, isto todo é pagano. Hoxe non hai ninguén, pero normalmente hai xente dando voltas ao redor da capeliña do San Caetano, esa de baixo, non? Fan o novenario. O novenario, eso é pagano total. Aí está a fonte cos tres bicos. Por certo, se alguén ten resfriado ou se lle dá unha perna ou tal, bebe dos tres bicos, auga milagreira. Eso é pagano total. E agora, vamos rápido a ver unha cousa aí, que vamos ver máis paganismo. Bueno, seguimos co mismo, paganismo, suevos, non, épocas antiguas, que chegou o cristianismo e tal. Este seguramente que se outro lugar, os antropólogos chamanlle resignificado, non? O sea, lugares paganos, non? Fixadevos que estamos, a aldea está lá. Esta parece ser que era a parroquia, despois preguntámoslle se tal aos veciños. Esta parece ser que era a parroquia. Non? E collía a de San Cristóbal e a de Medeiros, non? E ahora cada un ten a súa parroquia diferente, pero esta parece ser, xa nos fala, hasta non sei se de Flarice incluso. O sea que isto era un lugar resignificado, non? No medio de varias aldeas, o sea, un lugar sagrado onde se reunían seguramente que clas, tribus. O sea, aquí estamos vendo xa non romano, xa non suevo nin romano, sino pré-romano.
Non, pero romano iríamos incluso... Vamos chamar a atención á prehistoria, que carai. Non, é a celta. Celtas, por certo. A prehistoria é aquela parte da historia que non hai documentos escritos. Entón, Agora, unha cousa interesante. Este é San Salvador. Como lle chaman? San Salvador de... San Salvador das Rozas. O das Rozas, non sei, imagino que será o topónimo. Ora, eso sí, vaite todo a saber se ese Roza non pudera ser un significado como Ozo. Habíamos visto de Ozo, que nos dixera o Claudio que ainda permanece o monte que lle chaman Ozo, o regato do Ozo e tal. Eses nomes xa tiran a celtas. Eses nomes que non se... Este de Roza, como é tan... Non. Pode ser de rozar, pero... Vamos a deixalo aí, non se sabe moi ben. Bueno, o tema, San Salvador, hai un montón de capelas recientes, hai algunhas adicadas a Cristo, pero así antigas non hai ninguna adicada a Cristo. A min dixeran, non sei, os antropólogos e tal, que as capelas que estaban dedicadas a Cristo eran San Salvador. Non, porque era o Salvador do mundo, non? San Salvador. Non vedes que faltan capelas antiguas? Ora, sí, hai o Bon Xesús de Braga, pero esas son máis... Bueno, que seguramente que ten contido anterior, seguramente, non? Pero o San Caetano sabíramos que era un santo reciente, sin embargo, antes era San Salvador, de Ozo tamén, non? Outro dicía San Paio, pero non sei de onde o sacou ese home de Chaves e tal. Bueno, ora, o interesante, ritos. Se estuveran eles, podíanos decir... Bueno, despois preguntámoslle... Ela conta unha historia dun novenario, fixo un novenario e tal. Sí, podeselle preguntar... Porque a xente... Despois, se quereres, se temos suerte, non vamos ver o novenario, vámoslo tocar. Aquí normalmente, cando unha persona pide algo, danse nove voltas alrededor da capilla, hai unhas pedras... Ui, que cámara, que usar algo fatal. Non me dá de conta ainda, pero... Colles 9 pedriñas que hai normalmente ali e vas dando as voltas con 9 pedriñas. Según vas pasando unha vez, diante a porta vas deixando. E pedindolle o que eso. E de feito, eu comproveino, non para min, para alguén que estaba enfermo, comproveino que si foi a persona favorecida. Ben polo que eu fixera, ou ben porque tiña de ser, pero... Funcionou. Por certo, vide por aquí e tocamos o novenario. Se queredes tocar un ritual pagano, aquí o tedes. Podédelo tocar, E como é? Vas a volta aí? Normalmente entras adentro, se non se pode entrar dentro, a capilla está cerrada, non pasa nada. Aquí vaise a señal de cruz, está aquí, por lo que se quere pedir, pois non pedir esa danza, non de fantástico, amigo. Todos e cada un... Unha vez vi unha muller de Alicante, non? E contou isto a muller, e dixenlle a muller, queres ver o que acaba de dicir ao vivo? Dice, como velo? Ven comigo, enseñei os 9. Pero as 9 por qué? Mas, bueno, isto todo, por aí hai mámoas, non? Xa nos está falando de lugares prehistóricos, non de culto. Unha lama, unha mámoa. Ahora mesmo non sei, se non houbera vegetación, seguramente que víamos algunha. Non, están catalogadas, pero ahora mesmo vas por aí e non as ves, non. Ahora, atender a unha cousa, que estamos vendo ao oeste? A serra... O Larouco era a deidade de allí. O Larouco era o deus, non? O sea, ten en conta que estamos a poniente, non? O Larouco era por varias, unhas lendas de serpes, que aquí había os adoradores de serpe. As serpes iban morrer ao Larouco, na costa as serpes iban morrer ao mar, a liña do océano, dicían que eran as illas mitolóxicas, as illas celtas. Tirnanó, Jabalón, as illas do Brasil. Non? A illa de San Brandán e tal, non? Bueno, pois, eses eran paraísos celtas, non? Aquí va morrer o Larouco. O Larouco é unha entrada, é máis con Deus. E que hai máis con Deus? O paraíso. Estamos vendo unha entrada ao paraíso. Donde se pon o sol? Donde ian morrer as serpes? Verde agudiño.
as serpes, cando ian vellas, saían unhas cunchas en forma de as, botaban un chouto de un penedo que había ali e ian morrer ao larouco. Fantástico. Cando se pon? O este por ali. A tarde. No. Vaise para lá, Bueno, sabedes que ao longo do ano vai variando, sabedes? Non é preciso. O sea, ao longo do ano vai habendo... O larouco está na igrexa de Padre Fontes. A representa... Supóse, apareceu unha deidade dentro da igrexa de Vilar de Perdices. Apareceu unha deidade dentro, gravada en pedra, non? Que bueno, é unha deidade porque hai xente que lle quere ver unha serpe enroscada nunha man, que bueno, non se ve, eso é un pouco así, o sea, non é preciso. Noutra sí que leva un martelo, o martelo era o ferreiro era o deus creador, non, o que forxa a humanidade, non? Eso sí, ten uns atributos, digamos que por aí. Non? Bueno, identifica, non sei con que deuses por aí bretós con... O deus irlandés é o equivalente a Dagda. Dagda. E o equivalente da Galia é Sucelus. Bueno, que é o mesmo, é o deus pai. O sea, o larouco. Non sei se ten relación, pero por exemplo no facho de Donón, o deus encargado de levar esas almas ao alén era Verobreo. Aquí non sei se larouco tería, porque se fora un paraíso... Sí, aí date conta que o nome de Donón tamén liga co nome irlandés, Don, que é o deus da morte, o que te recebe cando morres. Cando morres, entón, hai alguén que te recebe cos brazos abertos. É o hospedeiro do alén. Hospédate no alén. Unha especie de caronte, non? Si, recóllete e buseche lugar no paraíso. Entón hai tamén unhas aras ali en no lugar tamén. Agora tamén a Lidia Mariño, non, que trata o tema da vella. A vella que ten un trasfondo fantástico e tal. De feito, o padre Fontes dicía, o padre Fontes, o larouco, se vos fixades na silhueta, dice, é unha silhueta de muller coas mamilas para cima, non? O sea, vémoslle a cara deitada e as mamilas para cima, non? Entonces, a Lidia Mariño non se pode asegurar, pero sí que ten certa coherencia, non? De que anterior ao deus larouco que houvese unha deidade feminina, non? Entonces dicía que podía ser perfectamente a vella. A vella representa o principio, o final, a vida, a morte, a sabiduría, o universo. A vella representa o todo. Non? Podemos estar vendo aí unha... Porque despois os deuses foron masculinos, o sea, xa tiña martelo, xa era ferreiro, o sea, idade de ferro, idade dos metais, non? Pero na prehistoria podía ser perfectamente, non? A Mai Terra. E onde está Gaia? Gaia, Mai Terra, Pachamama, a vella, non? Caelac, Cale. Hai xente que tamén quere ver en Cale os seguidores de Cale que foran os calaecos. Calaicoi, os galegos. Entón, Portus Cale, o porto da deusa Cale, non? Ora, eso sí, aquí é todo así, non? Aquí, pero bueno, ten coherencia, non? Ten... E a deidade que se encontrou en Vilar de Perdices, que primeiro decían que a tiñan ali guardada na igrexa. Está na igrexa, sí. Hai que levantar unha trapela. Hai que levantar unha trapela e verse por aí. Por certo, unha cousa con Larouco. Larouco apareceron varias aras epigrafadas, o sea, de época romana, non? Ao deus Larouco. Apareceu, además, en zonas moi dispares, desde Chaves Santo Antonio de Monforte, Curral de Vacas, apareceu en Baltar, apareceu en Vilar de Perdices, apareceron aras en moitas partes, dedicadas ao deus Larouco. Bueno, por non aparece como Larouco óptimo máximo, o sea, asimilaban Larouco a Xúpiter. Eso pasa en moi poucas zonas do Imperio Romano. O sea, Larouco era un deus máximo. O sincretismo. Sí. O sincretismo da época romana. Os romanos intentaron tirar para sí, pero sin desviar a idea do povo. O mellor, digo eu que intentarían coller o deus deles, deixaban o nome local, non? Pero... Era equivalente tamén porque, ao ser dúas religións indoeuropeas, a equivalencia podía ser até certo punto, podía ser casi igual. Non é exactamente igual, porque o panteón celta é moi dispar e non se corresponde sempre 100%, pero neste caso podías entender que nos dous casos é o deus pai. O deus pai. Tanto Xúpiter como Larouco. E ao principio, antes de que foran masculinos, a deusa Mai. Si fóramos a Santana, contido deste brutal. A Santana sí que é un lugar de culto a deusa Mai. A Cale, non? Bueno, de feito en Vidiferre estaba o... como se chama? A rúa, o canto da Vella, non?
en toponimia, sempre que se fala desa vella, normalmente, non sempre, pero normalmente, hai que mirar porque a mellor era unha vella, simplemente, non? Pero, además, por que fiamos por aí? Porque din que o pobo que empezou aí, que comezou no Canto da Vella, non decían que era o barrio máis antigo de Vidiferro ou algo así. Despois está a Casa da Vella de Espiño, está o Regato da Vella en San Cibrao, bueno, entre San Cibrao e Vilarello, non? Ao lado do Regato este da Vella hai un altar rupestre, non? O sea que encontras contido, entonces, sí, esa Vella é a deusa Caela. Temos a Namán tamén, ali en Trimo. Por certo, a deusa creo que é unha tríada, non? Sí. O sea, está a Vella. Lógicamente veñen de Diana, pero aí vai un Ana. Un Ana que é o nome da deusa mãe, non? Pero non me acordo agora como se chama a moza. A Noé a máis nova de todas. A Noé que está grávida que dá luz. Aquela é a Ana, non? Agora píllame. Hai un nome que é... Bueno, a ver, hai Ano, hai Kela, e Cale, que se di aquí Cale. Brigitte. Pero Brigitte é un nome que non se corresponde aquí na Galicia. Corresponde, ese nome é un nome na Irlanda, nas Illas Británicas, pero non me acordo agora como se... Ateicina, ou Ateicina, ou... Ateicina é un deles, hai máis. Pero Ateicina é o nome da que queda, o sea, hai Ano, hai Ateicina, e hai Cale que se corresponde co Kela, irlandés. Por certo, o 3 veces 3, 9. Si todos os deuses son tríades. Daí ven a Trindade Cristá. A Trindade Cristá non foi inventada por Roma, foi unha forma de asimilar a religiosidade occidental, a religiosidade céltica. E céltica non digo só da Galicia, sino tamén de grande parte de Hispania, da Galia, das Illas Británicas, para atraer nun sincretismo religioso para que a xente acreditase no Papa de Roma, que ao final era poder político. Non, pero esa tríade, esa trindade, pois incorpórase ao cristianismo. Non era originaria, e dai que houvese seitas cristás, como por exemplo os arianos, que non acreditaban nesa tríade. O sea, Deus era Deus Pai, pero o Fillo non era Deus, nin o Espírito Santo, era o Deus Pai e punto. Era un único Deus. A nós hai os musulmanos, por exemplo, dicen que nós somos politeístas, precisamente por eso, porque temos tres deuses e non un. É porque temos santos, e os deuses temos divinizados. Os deuses temos divinizados. E agora... José Manuel, tamén ainda persiste en Irlanda no trébol. Exactamente, exactamente. Foi San Patricio que explicou a Trindade a partir do trébol. Pero porque o comprendían os mellor, claro. Exactamente, é unha forma de que os celtas comprendesen a Trindade. E non extraírlla do seu entendimento, sino que asimilala e adaptala adaptar o cristianismo que les coñecían e a inversa, para entrar ben. Ben, agora quería comentarvos algo que viña pensando xa desde camiño. Hai unha compañera que me preguntou antes unha pregunta moi interesante que me parece moi oportuno comentar, xa entroncando cos suevos e cos visigodos e todo iso. Pregúntame ela que vínculo hai entre a estética visigoda e a estética sueva. Aí hai moito a falar, e aquí, se nós poñemos encima da mesa o que moitos pensamos, a historiografía vai cambiar un bocadiño, e vai cambiar bastante. É o seguinte, vamos ver. A Galicia sueva foi o primeiro reino, o primeiro territorio de Europa en facerse cristão, fora do Imperio Romano. Quer dizer, o Imperio Romano foi anterior, evidentemente. Mas a Galicia adoptou o cristianismo en época de Requiario. Estamos falando de 448. Despois houve, depois da Guerra Civil, houve unha... a Guerra Civil foi provocada polo descabezamento do poder político na Galicia por parte dos visigodos. Os visigodos non conseguiron, non persistiron na conquista da Galicia, porque tiñan que atender asuntos na Galia, que era onde realmente eles estaban asentados en principio. Teodorico tivo que volver, depois da batalla do Órbigo, tivo que volver a Galia a loitar nos campos cataláunicos,
loitábanse contra os hunos de Atila, que depois medrou a erva, pero en cuanto estaba Atila ali non medrou nada, como aquí, non vedes, está todo queimado, pasou Atila, é unha cosa parecida. Ben, pois tiveron que ir a Galia. Na Galia, o que ocupaba os visigodos permitiu que na Galicia continuase o reino. Ao continuar o reino, houve unha loita de poder, porque a Requiario cortaronlle a cabeza. Entón, como contei antes, houve unha división do reino do norte e reino do sur. Hai quen comenta que esa división atende a unha división tribal tamén, os cuados nun lugar e os marcomanos noutro. Eran dúas tribus suevas quen chegaron aquí. Os marcomanos tamén estiveron implicados coa batalla de Teotiburgo, non sei se vos soa. Non vos soa? Cando os romanos intentaron conquistar a Xermania, un dos líderes xermanos era Herman, ou Arminius. Eu teño un gato que se chama Arminius, justamente, porque é moi heroico o meu gatiño. Arminius loitou contra os romanos, foi o único pobo, entendido como, a día de hoxe, como nacionalidade ampla, que resistiu a entrada dos romanos, e grazas a Arminius, os romanos non conquistaron a Xermania, non? Pois, os cuados estaban implicados. Arminius os cuados e os marcomanos non estaban implicados con ningún destas tribus, pero si eran unha das tribus que loitaron ao lado de Herman, non? Ben, pois, unha vez que o reino suevo se divide en dous e é unha guerra civil, esta guerra civil entendemos que o reino do norte probablemente fose o que antes foi a lucense máis a asturicense. O reino do sur sería a bracarense, máis a parte norte da Lusitania, que sería conimbrixense, máis ou menos. Non podemos dar uns límites exactos porque non temos toda a información. Dime. A Galicia. O norte da Galicia era o convento lucense, que equivale ao que actualmente é Coruña, máis Lugo, máis o norte de Pontevedra, máis Asturias, máis León, máis parte de Zamora. Ese era o norte. E o sur sería a bracarense e a conimbrixense, que sería todo o norte de Portugal, até aproximadamente Mondego, ou pouco máis abaixo, tal vez. Porque os marcomanos eran un pobo que procedía da parte onde se libraron as batallas contra os exércitos romanos. Herman liderou, a parte da súa tribo, do seu pobo, conseguiu conglomerar varias tribus que eran próximas, mas outras hermanas, pero os marcomanos foron protagonistas nesta batalla contra os romanos. Non, que non foi únicamente a batalla de Teotiburgo, posteriormente houve máis batallas e os marcomanos foron moi protagonistas na loita contra os romanos, non? Porque os marcomanos eran suevos e os suevos pasaron o Rin no ano 409, no 409 pasaron a Península Ibérica e os marcomanos instaláronse aquí. Chegaron aquí. Seguramente moitos de nós somos descendentes ao mellor de Herman, quen sabe. Non falo de piada, pero é fácil que aqueles marcomanos ao chegar aquí deixar a semente, moitos de nós seguramente temos sin dubidalo, ascendencia sobre. Eran 30.000 persoas que no transcurso de casi 2.000 anos deixarían seguramente restos aquí, obviamente. Non? Era moita menos populación a que había na Europa naquele momento, na Península Ibérica tamén e na Galicia tamén. Entón, 30.000 persoas naquela altura era moita xente para a populación que vivía aquí, non? Era moita xente. Entón, é moi fácil que teñamos vínculos con aquela xente, con aqueles suevos, aqueles cuados e aqueles marcomanos. Ben, entón, depois da Guerra Civil, ou durante a Guerra Civil, é cando Idacio deixa de contarnos a historia. Os últimos dous reis eran Remismundo e Requimundo. Entón, eses dous reis foron os que unificaron a Galicia finalmente, non? Conseguiron unificar, non sabemos o que houve despois, temos idea de que houve tres reis así moi míticos por algunha referencia moi puntual e moi non se pode comprobar moito, non? Había un Hermerico II, había varios, non? Había tres en concreto. Mas cando falamos antes de que Carrierico recuperou outra vez o cristianismo para os suevos, no ano 550 aproximadamente, contemos a historia, a lenda de que quería curar o seu fillo, que foi a Tours e todo aquilo, non? Ben, pois unha vez que recuperou o cristianismo estamos no 550.
No 550 xa os visigodos xa estaban instalados na Península Ibérica, xa levaban unha temporada instalados na Península Ibérica. Deixaron a Galia, porque os expulsaron os francos, e asentáronse na Península Ibérica con capital en Toledo. Ben, mas eran arianos, non eran cristaos. Entón, o rei Leovisildo, visigodo, cando decidiu conquistar a Galicia, alá polo 580-585, pois unha vez conquistada, el morreu dali a pouco a conquista, herdou o seu fillo Recaredo. Mas dentro do mundo visigótico existía un modelo de como intentar ligar o mundo xermánico co mundo nativo. Aquí na Galicia solucionouse na época de Requiario. Foi que os suevos aceitasen o cristianismo, os galeico-romanos aceitaron facilmente o cristianismo, entón a Galicia foi un proxecto común, tanto de suevos como de galeico-romanos. Eso que fixo foi unificar esforzos, unificar criterios e facer da Galicia un país, realmente cunha capital, cun un reino, cunha nobreza e cun pobo. Non? Pois esa idea estaba nos visigodos, pero Leovisildo non era moi amigo de aceitar o cristianismo. Ele era ariano e non quería... Eran cristaos, mas eran... É que o catolicismo sigue sendo o mesmo cristianismo que entendemos hoxe. Os arianos eran cristaos, pero era unha seita cristá que non acreditaba na Trindade, como falamos antes. Eles entendían que Deus había un, e a partir desa unidade, pois todo o demais non... Mesmo foi unha seita oriental, que foi surxida por unha persoa, un ario, que era exipcio, mas a partir do arianismo surxiu posteriormente o islamismo. O islamismo surxe a partir do arianismo. Ben, pois entón, os visigodos eran arianos, non lles cabía moito na cabeza a idea de ter moitos deuses como tínhamos aquí, tantos santos, tantos deuses, tantas virxens, tanta cousa, entón eles eran moito máis simples, non? E non, o Leovisildo non estaba polo labor, pero o Recaredo sí, porque era unha estrategia. Entón, 4 anos despois da conquista definitiva da Galicia, a conquista da Galicia foi en 585, estou falando de 589, Recaredo convértese ao cristianismo católico. Así é máis preciso, non? Cristianismo católico. Cando falo de cristianismo, falo do romano, non? Cristianismo católico. Ben, entón, que pasou? Sabemos que a partir do momento en que o cristianismo se asentou ou se foi aceite en toda Hispania, tanto na Galicia como na Hispania visigoda, pois non hai referencias desde este momento até a chegada dos musulmanos, que foi no 711, de que na Galicia houvese ningún tipo de rebelión, ningún tipo de revolta que tivese a ver con cualquier ansia de recuperar o reino suevo. Por que? Porque precisamente o que querían os suevos e os galeico-romanos era que atendesen a súa realidade ideolóxica. E os visigodos aceitaron. Houve unha especie de pacto entre galaicos suevos, vamos chamar xa, non vamos chamar galaico-romanos suevos, vamos chamar galaicos suevos, non? E visigodos, en que si Toledo, si o poder toledano aceitaba o cristianismo católico, íamos ter a festa en paz. Non foi así totalmente, porque houve revoltas en Cantabria. Cantabria era parte da Galicia. E houve revoltas tamén dun tal Paulo e tal, pero bueno, son revoltas que teñen a ver con outras cousas, non co que aceitaba o que era Galicia, vamos a chamar nuclear, non? O sea, trascendendo un pouco épocas, non? Mas a Galicia nuclear, que era a Galicia actual, mas o norte de Portugal, vamos chamar así, non? Pois entón, a nobreza e o povo dese lugar estaba servido nacionalitariamente porque Toledo aceitou o seu catolicismo, non? Ben, entón, que pasou? No momento en que os visigodos aceitan o catolicismo, toda a estética que naceu na Galicia, a primeira Galicia sueva, pasou a facer parte da Galicia visigótica. Toda a estética e a ética. De tal forma que nós coñecemos todos o que é o arco de ferradura, verdad? Polos musulmanos. Ben, os musulmanos de Al-Ándalus herdáronlo dos visigodos. E os visigodos herdáronlo dos galaicos suevos. Tal é así que o arco de ferradura existe na Galicia, hai representacións do arco de ferradura do século II, de época romana, que é nativo, que se aplicou depois ao cristianismo galaico suevo. E despois os visigodos, cando adoptaron esa estética arquitectónica, mas tamén outro tipo de estéticas, porque, por exemplo, o que nós chamamos, o que a historiografía convencional chamase rito visigodo, o rito eclesiástico visigodo,
que ainda existe. En Portugal e en España ainda existen o rito visigodo, que ainda hai misas co rito visigodo. Pois o rito visigodo, rito mozárabe, anteriormente rito visigodo, copiado dos visigodos, e anteriormente surxiu na época de Martiño de Dume, que foi Martiño de Dume quen dispuxo desa estética. Entón, foi Martiño, na época de Martiño, onde ese ritual se impuxo na Galicia. Entón, tanto o ritual da misa, como o ritual arquitectónico, como outro tipo de rituais que iremos falando segundo polo camiño, son rituais nacidos na Galicia sueva, que pasaron a Hispania visigoda e posteriormente algúns deles pasaron ao Islam, al Andalus. A escritura visigótica tamén, obrigado por recordarme. A escritura visigótica é un tipo de letra cuxo primeiro lugar onde se usou e o último en deixar de usar era Galicia. Primeiro porque aí xa, tal cual é a letra visigoda, tal cual entendemos visigoda, non é de época visigoda ni época sueva, é de época pois, alto medieval, non? Pero os primeiros indicios de letra visigoda, sin ser visigoda, están na Galicia. Probablemente coñezades San Pedro de Rochas. Hai unha pedra, que é a pedra dotal de San Pedro de Rochas, onde está escrito ali como se fundou San Pedro de Rochas. Hai unha letra determinada, se tedes un móvil, buscades no Google, buscades San Pedro de Rochas, pedra dotal de San Pedro de Rochas, buscádelo e encontres unha pedra, hai un texto escrito. Nese texto escrito pon unha serie de nomes que foi fundado aquelo no ano 611, mas 611 da era hispánica, que non é o mesmo que era cristá. Era cristá empezou cando naceu Jesucristo, era hispánica empezou 38 anos antes, que foi cando Roma considerou que Hispania xa estaba conquistada. Entón, se volvemos 38 anos antes do 611, danos o 570, non sei cuánto, 75, creo que é. Calculo así de a cabeza. Pois, no ano 575 estaba Miro gobernando aquí. Evidentemente era Miro, mas estaba Martiño de Dumio ali dicéndolle na orella o que tiña que dicer e o que tiña que facer, non? Entón, esa escritura, temos a primeira mostra aí, que é, a súa vez, herdada dunha escritura uncial romana. Entón, quer dizer, hai un continuum entre a Galicia e o mundo posterior. Falamos de que ao final do Imperio Romano Galicia era unha California de Roma, mas esa California seguiu brillando durante a época sueva e culturalmente irradiou para o mundo visigodo e en algunhas cousas para o mundo musulmano. Eso é o que quería comentar. Entón, a estética das tumbas, a estética, probablemente, a estética visigoda, mesmo nos enterramentos, ten que ser seguramente a continuación da estética sueva. É un pensamento meu agora que non o reafirmo, pero é unha conclusión miña lógica que pode ser contradita, evidentemente, porque non falo con probas totais, non, mas pareceme que podía ser así. O único que se podía diferenciar era na sepultura en sí, porque aquí temos granito e facemos as tumbas con granito, pero en Toledo non teñen granito, teñen outro tipo de material e enterran outro tipo de material. Mas o que é a feitura, a feizón, seguramente sería a mesma. Quereme preguntar... Tamén os altares, non? Os altares, evidentemente. Realmente que son moito antes, o sea, a pedra, celta total, non? Hai un altar en Toledo, que se conserva un altar visigodo, e pasa por altar visigodo. Non temos probas de como era un altar suevo. Non o temos. Pero podemos deducir, seguramente, sin moita marxen de erro, que un altar suevo sería exactamente igual que ese ou pouco diferente. Evidentemente con pedras. Aquí, por exemplo, esta pedra é un perpiaño. Este é un altar, non? O altar visigótico era tal cual como visigótico é suevo, seguramente suevo. Era unha pedra aquí e outra pedra por cima. E logo, con seguramente algún lugar onde houbera algún tipo de arco de ferradura e pouco máis. Cando vayamos a Mixós vamos ver algo deso. Incluso en Mixós ten donde fala o cura é unha especie de unha parte máis alta cunha varanda. E esa varanda probablemente existise ali pasa porque é estética visigoda. É de época visigoda porque é dos anos en que os visigodos gobernaban a Galicia. Pero probablemente eso fose anterior xa. Incluso ali tamén, se sodes capaces de ver en algún sitio de Mixós, cando vayamos ali, ides ver tamén algún símbolo
castrexo, non algún trísquel ou unha rosácea por ali. Falando da rosácea, quería falarvos daquilo que vedes ali no fondo. Ali no altar vedes un crismón. O crismón é un G grego e un Rho, Christos, non? En grego. Vamos a Constantino. Constantino foi o que escreveu, o que editou, o que implantou, o edito de Milán, 313, do cual falamos antes, non? Polo cual a religión cristá deixaba de estar perseguida e pasa a ser unha religión non perseguida, unha religión tan a altura das demais como cualquier outra. Mitra, religión de Manes, o zoroastrismo, cualquier religión do Imperio Romano podía ser válida. Ben, que estéticas o cristianismo acaba de nacer? A primeira estética que ten o cristianismo é un peixe. Facían así, unha especie de peixe. Cando os cristãos non querían ser recoñecidos para non ser perseguidos ou non ser levados ao circo e que darlle da merenda aos leós, pois puñan no chao, facían unha especie de peixe, entón recoñecíase polo peixe. Pero unha vez entrado xa en que o cristianismo xa empeza a ser motivo de xestón administrativa do imperio, hai que ter outro tipo de símbolos. Que símbolos temos? Pois collemos os símbolos dos povos que están aínda no paganismo ou de outras religións e adoptámolos. Falamos do sincretismo, non? Ben, pois collemos eses símbolos. Qual foi o símbolo originario, conta a lenda, dunha batalla que librou Constantino contra Maxencio? Parece ser que na batalla, unha noite antes da batalla, Constantino soña e ve no ceo pasar unha especie de cruz. É unha cruz que era un crismón. Entón, aquela cruz, o home pensa que con esa imaxe vai vencer, porque puña ali unha cousa en latín, con este signo vas vencer, con este signo vences, en latín, e signum vinces, non? Ben, entón, que pasou? Constantino, que estaba en pleno proceso de cristianización da sociedade romana, colle aquel símbolo que supostamente viu no seu soño e ponllo no escudo dos romanos. E qual signo era ese? Era este. Era este, o que nós chamamos unha rosácea, unha flor da vida, lábaro, se queredes, tamén a palabra romana, e este lábaro adaptouno a simboloxía cristá, un X e un P, un X e un Rho, un G e un Rho, que son as iniciais de Christos en grego. E entón, ese simboliño que vemos ali, que é de toda a orbe cristá, de todo o cristianismo, foi adoptado desta simboloxía originalmente dos povos célticas do occidente. Aquí non me quero cinxir únicamente a Galicia, que na Galicia evidentemente temos rosáceas para dar e tomar, non? Como simboloxía, chamémoslle castrexa, non? Eu non sou moi partido de chamarlle castrexa, mas galaico, o celto galaico, o galaica. Mas tamén hai outros povos célticos no occidente da Península Ibérica. Nas Illas Británicas, a parte romana era Britania, na Galia tamén. Quer dizer, é un simbolismo collido do mundo céltico, por máis ni menos que por Constantino. Se temos en conta que esta época final do Imperio Romano, século IV, a Galicia era unha das provincias que máis peso político, que máis peso económico e que máis peso cultural tiña de todo o Imperio Romano, polo menos do Imperio Romano Occidental, pois entón podemos pensar que esa rosácea ou esa flor da vida pudo ser adaptada a partir de simboloxía daquela Galicia tardo-romana, na cual tamén estaban cántabros. Os cántabros de hoxe ainda teñen unha bandeira alternativa ao da Comunidade Autónoma de Cantabria, non? A bandeira autónoma de Cantabria chama polaca, porque é branca e vermella, mas teñen unha alternativa que é a do lábaro, que é un redondel con unha especie de lábaro, de cruz deste tipo, que evidentemente deriva de aquela simboloxía daquela época. Ben, non sei se hai alguna pregunta, se queres preguntar cualquier cousa. Sí. Alfa e Omega, falaxe de que... Sí, alfa e omega tamén son as dúas letras que están ao lado da Christos, que indica o principio, eso xa é máis cristão, xa non ten tanto a ver con G e con Rho, que é realmente o lábaro. Originalmente eu penso que o alfa e omega había outra liña, en vez de G e da Rho, había outra que a cruzaba horizontalmente, que era que sostiña a alfa e a omega. Eso témolo na Cruz de Asturias.
que na cruz, na liña horizontal é que sostén o alfa e o omega, non? Probablemente, originariamente, aquel crismón tivese outra liña así, que depois co tempo foi eliminada para que se conservase o G e o Rho máis identificáveis, non? Mas era seguramente para soster o alfa e o omega. O Rho é de Christos. Christos en grego escríbese con G e con Rho. Un G é un X, e un Rho é un P, como un P. Entón, as dúas primeiras letras, Christos, son as dúas primeiras letras da palabra Christos, que significa, en hebreo sería Mesías, ou Mesillá. Para entendernos nós sería algo así como o unxido. Mira, aí a necrópole que hai aí ven desde xa época prerromana, seguramente. Os arteos. Como contou antes Xosé Ramón, seguramente isto aquí hai mámoas, como todo isto xa... Isto é máis vello que andar a pé. Foi usada... As brañas. Sí, as brañas. No, e os castros que hai tamén por ali por... Ese é un, ali hai outro. Sí, os castros aquí están por todos os lados, hai moitos, quantos haberá? 10 ou así máis, hai. Porque está aí o de... O que está ao lado da Xironda, o de en San Millán hai un, non? Este planalto todo está cheo de... Sí, hai un montón. Lugares cristianizados a Santa Mariña das Olas, a Santa Marta de Lucenza, bueno, por todos lados. Na Santa Mariña tamén hai altares rupestres, o sea, tamén hai cultos anteriores, bueno, por todos lados. Unha grande concentración. Aquí incluso, non sei, hai un camiño que viña do pobo aquí, non? Que facían? Procesión por o camiño ese ou? Antiguamente era o único camiño que había para salir de aquí para fazer do futuro. O camiño prácticamente está intransitable. Hai que trozos salir, entrar por outro lado para poder seguir para arriba para o pueblo. Pero sí, o camiño antigo é ese. Os cruceiros antes onde estaban? Os cruceiros supoño que virían de Medeiros. Están reubicados. Porque toda a calle que ven desde a iglesia para salir do pueblo todo estaba cheo de cruceiros. Os cruceiros estaban en dirección aquí. Por eso sí, nas brañas estas hai unha cousa a nivel etnográfico, pero moi interesante, que hai poldras para cruzar as brañas. Moi interesante. Ora se queredes, a necrópole medieval, a medieval non é só onde estamos aquí, todo eso por aí a volta. Aparecen esteos, aparece alto medieval, baixo medieval, aparece de varias épocas. As que vamos a ver están consideradas suevas, por mundo académico. Están consideradas suevas. Teñen epigrafía, non me acordo que nomes pon por aí, algunhas están escritas especular, o que dicíamos, está ao revés e tal, pero non sei os nomes que pon, se ao mellor hubiera habido a Gema, hubiera nos dito os nomes. Vamos a ver si tal. Acelino, pode ser. Non a ti? Oye, que se ve mellor sin esa luz. Eso que dices de especular, ¿no? Que va en color Sí, de la está ao revés. Mira, si non... Ay. A-C-E-L-I, pode ser. Aceline. Acelino. A ver, coméntovos, vamos ver. Mirade, esta igrexa está datada no século IX, quer dizer, 800 e tal. 800 e tal é cando entraron os musulmanos na Península Ibérica. Se vistes aí afora, depois se non o vistes agora, videlo despois,
hai a tapa dun sartego, dunha tumba, que é dun frade. Está deitado, nótaselle a tonsura, e ten unha espada. Quer dizer, é un frade guerreiro. Se é un frade guerreiro, contra alguén tiña que loitar. Seguramente que había incluso os musulmanes por aquí, pois, no século IX era fácil que houvese, non? Ben, entón, aínda que está datado no século IX, eu non me creo nada. E vou vos explicar por que non me creo nada. A ver, está datada así como arte mozárabe, non? Arte mozárabe, teóricamente os mozárabes eran cristaos que vivían en Al-Ándalus, que se viñan para o norte para escapar dos musulmanos, non? Mas así é como se explican algúns que aquí haxa restos de arcos de ferradura, pero non era así. Verdad que falamos en que non era así? Que o arco de ferradura inventouse aquí, no noroeste da Península Ibérica. Se vos dades conta, aquí vese mellor, neste arco da esquerda. Vedes o arco de ferradura, verdad que sí? Visualizádelo ben. Vedes que non é moi prolongada a ferradura, pero é. No arte musulmano a ferradura é moito máis evidente, non? Pero iso é por evolución propia do arco de ferradura en territorio andalusí posteriormente, pero empezou por aí. Entendestes? Hoxe encontras arco de ferradura a ti no Afganistán. E a ti le chegou algo que naceu na Galaecia. Entendestes? Ben, aí vedes o arco de ferradura. Vedes que hai tres, e vedes o que vos dixen antes. Isto de aquí, este pequeno muro que hai aquí, ese muro que hai aquí, eso os expertos identifícanlo como arte visigótico. Vale, pero xa falamos que os visigodos copiaron a estética e a ética dos galaicos suevos, non? Entón aquí temos isto, xa, aínda que sexa do século IX, podemos empatar un poquinho máis atrás, pero vamos ver como conseguimos ir máis para atrás. Se podedes, cando podades, levantádesvos e ides mirar debaixo do altar originario, aquel dali, debaixo, hai unha ara romana. Unha ara romana, pero unha ara dedicada non a ningún deus cristão, é un deus galaico-romano. Entón, se aquí había unha ara, e esa ara estaba dedicada aos deuses galaico-romanos, se aquí era un lugar de culto, pois entón, evidentemente, este é un lugar cristianizado que posteriormente rendeu culto pois o que veu despois, non? O cristianismo, entre outras cousas. Entón, temos que, por lógica, empatalo. Primeiro, o paganismo, depois, inmediatamente, o primeiro cristianismo galaico, que é o pristilianismo, e, evidentemente, entre o pristilianismo, que máis ou menos aínda hai restos del no século VII, do que se sabe, no século VII aínda hai restos de pristilianismo. Dos 600 e tal, 50 e tantos, creo que é a última referencia ao pristilianismo, mas a última referencia é que aínda existen comunidades pristilianistas, mas non que está extinto, non? Entón, se non estaba extinto, se estaba nas últimas, pero non extinto, no século VII, e isto do século IX, é moi fácil que en 150 anos aproximadamente, ou casi 200 anos, isto empatara despois co que viña despois, evidentemente. Ali tedes unha ara, ali, debaixo deste outro altar, tedes outra. Aí, tedes outra. Isto xa indica algo que é moi visigótico, pero xa sabemos que o visigotismo é relativo porque, máis que nada, é restos de arte suevo na Hispania visigota. É ao revés. Logo, quería comentarvos outra cousa. Cando podades tamén, vedes, mirades, vedes eso que sobresai dai, e aquilo dali, eso sería unha trave. Aí habería un coro, supoño. Pero se vedes o dibuixo que hai aquí, vese mal porque non dá luz ben, se vedes ese dibuixo que hai aquí hai nesa, vedes ese seinte dai, verdad? Ben, pois cando vexades, iredes recoñecer algo como que vos ensinei eu antes. Iredes recoñecer algo aí. Non é moi perfecto, pero é na parte de aquí, na parte de aquí, na parte de aquí. Na parte de aquí. Védelo, vese. Vedes que aí hai unha rosácea? Védela. Entón, aquí estamos descubrindo aquí as cousas, non? Vedes que aí hai unha rosácea. Non sei se a parte de atrás hai outra ou aquí hai outra, pero seguramente que había nos dous sitios e polas dúas partes. Mira, aquí podes alumear.
A ver se hai aquí, porfi. Seis. Había máis, sí, había máis. Hai nas demais. A ver, vamos descubrir a ver se hai aí, que aí non mirei. Aí non se ve, non. E do outro lado, tampouco, ben. O resto é ali. Ora, ollei unha cousiña, mirai. Aquí notase ben o arco de ferradura, non? Aquí non se nota tanto, pero se chegades aquí, vedes que na parte máis interior hai un trociño que non está picado, está facendo arco de ferradura. Aquí sí está picado. E aquí tamén, pero aquí non. E aquí non sei se se notará moito, pero tamén este foi tamén erosionou nunha pica tamén. Entón, hai que entender que había tres. Mirade que aquí saía outra columna. Védela. Outra columna que ia dar aquí seguramente. Aquí viría unha columna e outro arco aquí, non? E ali supónse que habería outro por simpatía ou por simetría, non? Ben, quería comentarvos unha cousiña antes que me preguntaron hoxe, que é unha boa pregunta. Preguntáronme o das parroquias. Preguntáronme que foron os suevos que implementaron o uso das parroquias que temos hoxe, as parroquias rurales, non? Ben, na época de Ariamiro houve un concilio, hai que indique en Lugo, hai que indique en Braga. Se aparece no de Braga, se computa de Braga, parece ser que houve un antes que non hai moita referencia dele, que o de Lugo, foi uns anos antes. Fose no de Lugo, fose no de Braga, un rei, o rei que cando neno foi curado por os milagres de San Martiño de Tours, que era Ariamiro, cando gobernaba ele, houve un concilio. Lugo, Braga, hai a dúbida, non hai moita referencia de Lugo, algún hai, pero é moi posterior. Podo ser de Lugo, podo non ser, podo ser de Braga, mas tanto ten. Nese concilio, fose de Lugo ou de Braga, o rei deixou escrito, permaneceu até día de hoxe, o que se chama o parroquiale suevo, non? Ou a divisio Teodomiri, non? Que se chama, posteriormente chamose Teodomiri, mas no texto parece que ponga ali Ariamiro, non Teodomiro. A non ser que Teodomiro e Ariamiro fosen o mesmo. O mesmo por qué? Porque cando naceu era Ariamiro, que ainda eran arianos, Ariamiro, e depois cando se fixeron cristianos, pois cambiou o cristianismo é Teodomiro, Deus, Teodomiro. Non? Pudo ser o mesmo, a mesma persoa que mudou de nome ou poderon ser dous reis diferentes. Non temos a certeza de que foi. A historiografía inglesa, británica, computa o Teodomiro diferente do Ariamiro. Na española, na peninsular, non. Eu casi me fío máis da británica que da hispánica, non? Porque por razóns moi obvias que no Reino Unido están menos implicados nas cousas para ben e para mal, non? Eu fío máis da británica, non? Ben, entón, nesa divisio Teodomiri, tamén chamada parroquiale suevo, aparecen 13 circunscripcións territoriais, que eran as 13 cidades máis importantes do Reino Suevo. Dentro desas 13 cidades máis importantes estaban divididas a súa vez en parroquias, pero as parroquias eran parroquias comarcais, eran máis grandes que as que entendemos hoxe. Probablemente houvese circunscripcións máis pequenas, non? Probablemente. Mas esa implementación é dos suevos? Probablemente non. Probablemente non fose dos suevos, porque os suevos o único que fixeron seguramente foi deixar por escrito que xa había. Eles non viñeron aquí a inventarse nada, xa estaba inventado. Aquí había xente que vivía, xa tiña estruturas políticas e territoriais ben definidas, e o único que fixeron os suevos foi adaptarse a elas. Entón, de cando data iso? Probablemente iso veña de mesmo de antes dos romanos. Quer dizer, sexa unha división territorial que veña da época galaica, non? Que son as parroquias? As parroquias non son ni máis ni menos que o ámbito dun castro. Tu tes un castro nun lugar e as terras do redor son as terras de labranza, onde van os animais a
a facer, etc. Non? Entón, un castro, outro castro, xuntos fan unha parroquia, o que hoxe en Portugal son as freguesías, non? Que están gobernadas por unha xunta de freguesía, e as parroquias en conxunto farían o que aquí chamaríamos unha comarca. Os concellos son artificiais, os concellos datan do século XIX, prácticamente, tal cual os entendemos hoxe. Mas, anteriormente realmente había esa división, durou até o século XIX, durou até que chegaron os franceses pouco máis, son os 40, o século XIX, pero unha etapa de transición. Ben, pois entón, os castros eran aldeas, varios castros xuntos facían o que hoxe entendemos que podemos identificar como unha parroquia, que era unha treba. Hai algún autor que lle chama treba. André Pena, por exemplo, que é un historiador que traballa esta época, chamalle trebas, non? Treba son os territorios nos que estaban incluídos distintos castros. E un territorio máis grande sería a parroquia, a comarca, que entendemos como a comarca. De aí para arriba xa serían outras divisións territoriais diferentes, mas que probablemente aí sí que foron reunidas seguramente pola división Teodomiri, que eran 13 territorios, 13 espacios territoriais, dentro dos quais estaban, por exemplo, Ourense. Ourense era un bispado, xa naquela altura, na época visigoda, Ourense xa era un bispado. O primeiro bispo era Witimer, ou Vitimero, como queiramos chamar, mas xermanizado menos, e o ámbito territorial da diócese de Ourense non era exactamente igual ao que coñecemos hoxe, mas era moi próximo. O Ribeiro pertencía a Tui, zonas da actual comarca de Arenteiro pertencían tamén a Metacios. Os Metacios serían xa, penso que deben ser de Iria Flavia, mas na parte oriental, todo o que é Valdeorras e todo eso, xa daquelas era un territorio que pertencía a Astorga. E no sur as divisións eran difíceis, porque, como nos contou Xosé Ramón aí hoxe a tarde, as divisións territoriais flutuaban e había territorios que depois foron portugueses, xa dependían de Portugal, que pertencían á diócese de Ourense e ao revés. Entón, as parroquias son de ámbito ou de criación seguramente nativa, que depois, posteriormente, os suevos, como modelo romano de deixar por escrito as cousas, deixaron por escrito a división territorial. É a primeira división territorial de Europa. A primeira división territorial de Europa. Non existe pobo na Europa que teña deixado en época tan temperá unha división territorial como que deixou este concilio, de Lugo de Grado. Entendestes? Entón, neso fomos os primeiros. Fomos os primeiros dentro de Europa. E iso hai que valorizar. É unha das tantas cousas nas que nós temos que reivindicar esa realidade. O primeiro, non mapa, pero si é o primeiro capítulo 8 da Constitución Española fixo aqueles, non? O mapa das autonomías, foi equivalente ao reino suevo, o reino galego suevo foi aquele, non? E cada un co seu poder político, seguramente había condes, etc. Non? Vou deixar a palabra entón a Xosé Ramón, que tamén ten que contar. Bueno, non sei por onde empezar, porque hai tanto que... Por certo, na maior parte do camiño perdímonos un montón de cousas. Pero bueno, non dá tempo para todo. Bueno, antes de nada empezar, o Fiti non puido vir, foi unha pena. Iba a irme a abrirnos. A ver no camiño, a ver se viñera ele. Se viñera ele, explicámonos isto. Estas fotos son feitas no equinoccio de primavera. Entran directas por estas ventanas. Ten aquí outras que vexo que é no de outono, non? Creo que ten algunha tamén no solsticio de verán e tal, pero bueno, teña que vir para explicarnos ben, porque é un apasionado, el vive aquí, é un apasionado disto e podría nos contar moitísimas cousas da igrexa e demás, non? Bueno, eu vou darle así algún apuntamento. A ver, bueno, se hai alguna imprecisión, tú nos dis. A Virxe do Leite. A Virxe do Leite. Sí, a Virxe das Virtudes. Virxe das Virtudes. Sí. As embarazadas chaman ya das virtudes. A Igrexa Católica perseguiu a Virxe do Leite. De feito, a Virxe do Leite tiña un peitofón, bueno, de feito cambiaron de nome. A Virxe das Virtudes. Vale, no. Virxe a Peñada. Ahora vamos a retrancar.
Resulta que a Iglesia perseguiu, vese que lle cambiou o nome. Por certo, ao lado do San Caetano hai unha serie de santuarios, e, por exemplo, hai outro que é a Nosa Señora da Esperanza, non sei como é que lle chama, de sonada, a Nosa Señora do Garaño. Do Garaño? O Garaño, hai un tal Garaño Ourense, un Garaño na Viña. Hai unha capela, por detrás da capela hai unha poza metida en renos para curar un garaño, o sea, paganismo total, non? Pois que a Iglesia Católica, claro, tiña que cambiar o nome, non? Bueno, a verse do leite, en realidade, o leite ten moita simboloxía, no que dicíamos antes das serpas que vivían o leite e tal. O leite é o que alimenta a humanidade, non? Entonces estamos vendo unha deusa prehistórica, non? E bueno, de feito, sigue habendo, inda que se perseguiu e desapareceu en moitas zonas da comarca, non? Aquí sigue vivo, non? Sigue rendindo o seu culto isto, pero non só. Ahora vamos a decir outra cousa que se vos parece. Hai outra Virxe do Leite en Ponteñares, na Feira Nova. Imagino que vería moitas cosas. Aquí en Monterrey había moito culto a Virxe do Leite, sin embargo permanece en moi poucos sitios. Por eso, por esa persecución, non? Porque era pagano total, era unha dignidade. Por exemplo, seguramente que tiña a ver con esa tríada que falábamos antes, non? A deusa Mai. Pero non a bella, sino sería a que... Exactamente, que está a mar, a máis pequena, claro. A mar non. Bueno, pues resulta, ahora vamos a ver se está vivo o culto non o culto católico, sino outro. Resulta que aquí as mulleres, cando dan a luz, para dar máis leite aos rapaces, para poder alimentarlos, ou sea, que alimenta a humanidade, van unha fonte que se lavan os peitos con esa auga. Non sei se non lo pode corroborar ellos. No, ahora vemos a fonte, cando salgamos vemos a fonte. No, da fonte. Si nos queres explicar o da fonte... Está aí, se os olhos se dice. E que fai a xente? Que fan as mulleres entón? Lavan os peitos, como é? O rito. Leva o limón, se dice. Sí. Eu sei que si, é a que chama da Virgen. A fonte da Virgen. As mulleres, eso, cando teñen que amamantar, lavan o peito, pois eso, un rito completo, non? Despois vemos a fonte. Bo, por certo, non sei ben que Deus, sei que van, non? Van tanto. E despois, non sei se ten aquí outro... Bando aquí o de Ferrara. Alearico. Que bando, non é? Sí. Bando dice que o deus galaico da guerra, é un Marte galaico, non? Que pode ser entendido como Bandua ou como Cosue. Cosue é o espírito, e Bandua é a parte física, non? Ten os dous nomes, hai varios nomes para os mesmos deuses. A ver se viñera o fite que seguramente nos contaría. Parece ser, aquí arriba había unha capela. Hai dúas salas, aí tamén hai outra. Sí, hai varias, sí. Hai outra. O que pasa é que esta non está etiquetada, pero eso sí, o motivo sei que é indígena. Sí. O sea, sería galaico romano. Claro. Se aquí hai cultos deuses, e depois temos esta iglesia cerca do século IX, que ten que haber un continuo en tempo prerromano e o século IX, a forza, porque non se deixou de rendir culto a... Bueno, por certo, vamos falar un pouco da datación, porque parece ser que fixeron un análisis destes de, non sei como lle chaman os parámetros destes, de tal, e si quedaba o século IX. O sea que eso sí quedaba o século IX. Pero que pasa tamén, non? O sea, podría haber unha constitución anterior, non? Parece ser o Tomás, que decía que deu vidas, non? Un colega dele, que dicía que encontrou algunha referencia por aí, non se pode explicar, el tamén dixo de oídas, o sea, eu digo oídas de oídas, non? Pero que falábase de misións xa na expansión do cristianismo desde a Lusitania, non? O sea, que sería desa época, o sea, que estamos indo moito máis para atrás do século IX, non? Inda que estea datada científicamente, ben por eses parámetros, ben por tal, parece ser que xa había algo anterior, non? Por lo menos o que... Que facto, é un monxe cunha espada. Que monxe con que espada podería ter que defender o local? Que complicación podía haber? O sea, no século IX, evidentemente os musulmanos andaban por aí pululando. Eu non acredito que a Galicia estivese conquistada polos musulmanos.
porque eu entendo, quero entender, ainda que non hai documentación, que debe haber un pacto entre as elites galaicas herdeiras de Bitiza e os musulmanos. Non tiñan permiso os musulmanos de conquistar a Galicia, pero que sí habería seguramente sería algún tipo de control militar, porque ao botar abaixo a estrutura política visigoda, con ela non só caía a España visigoda, senón tamén caía a Septimania, que está na Galia, e chegaron a Poitiers e a Galicia. Entón había un vacío de poder e seguramente que había entradas por aquí a saquear ou racias. E había nesas racias, si isto do século IX, pois podía ser moi fácil que aquí sí chegásemos aquí chegásemos os musulmanos e destruíran o templo que podía haber antes. Por exemplo, creo que aquí atrás hai un elemento aquí que é anterior, que é indígena, non? Aquí, a perna. Bueno, a parte máis antiga da igrexa é a cabeceira. Se por fixades, os arcos son de ferradura. Por lo tanto, son visigóticos, entón estamos falando do século VI e VII. Inda que no cartel todos os fixastes que pon século IX, o que pasa é que hai unha pequena disputa aí entre os historiadores que non se poñen de acordo, que antes, outros que despois, pero bueno, hai ese marxen de dúda na época da igrexa. Se vos fixades no centro dos arcos, hai un arranque, sobre todo naquela vedes que sale hacia atrás. Dádemos conta. Pois, tiña que haber outros 3 arcos hacia atrás. E deste lado, outros 3. Porque a igrexa non principio de triple nave. Pasa que caiu sin esa parte de atrás, que eu polo que teño leído máis ou menos foi polo século XV, e o que fixeron, en vez de volver a montar os arcos, o que fixeron foi facela de forma rectangular e así tamén levaron algo de menos traballo. Pero bueno, perdeu un poquinho o encanto que sería con as 3 naves, que estaría moito máis bonita a igrexa. Despois, esta separación de aquí, que vedes que todo o mundo me dice que cousa máis rara temos aquí, pois isto é o iconostasio. É o que separaba os fiéis dos sacerdotes. E polo visto sigue sendo típico nas iglesias ortodoxas, todavía o siguen mantendo. Despois, a base dos ábsides, o que vedes de ladrillo, o estilo chamase dentes de serra. É como un coitelo de serra, acaban en punta. Ainda que no centro están moi desgastados, onde se mellor os ábsides laterais. Temos as puntas así máis anteriores. Despois, as pinturas é un pantocrator, de finais do século XII e principios do XIII. No pantocrator representase o Pai, o Fillo e o Espírito Santo. O Pai é o que está no centro, que ten a cara borrada e é unha man grande, non sei se a vedes. O Fillo é o que está na cruz, e o Espírito Santo é a pomba. É o que pasou coa pomba. Voou, o ten a cara. Se supón que a pomba estaba no centro, onde xa non hai pintura, entón non se pudo recuperar. Despois, as ventanillas son saeteras, como nos castelos, son estreitiñas por fora e amplíanse hacia dentro, e ao mesmo tempo de servir de entrada de luz, servían de refugio sagrado. É dicir, que os ladróns e asesinos que se ocultaban dentro da iglesia non podían ser capturados, porque se acollían a sagrado. E como digo, mentre non tiñan fame non salían, unha e dúas, ou morían de fame dentro, ou salían collendo na porta. Pero bueno, mentre estaban aquí dentro, se podían tocar. Despois, se vos fiades esta mariña da Sol naciente, o sol sale por aquel lado, e cando se pon o sol, ali atrás, no alto de toda a porta, temos un pequeno rosetón que, dependendo da época do ano, dos solsticios, os rayos de sol entran e focan ao Cristo. O do Cristo ainda non o conseguín, pero si o conseguín nos outros ábsides. Non sei se vedes a foto, vedes cando entraba o raio do sol? Pois o día 18 de outubro de 2020 a 6:10 da tarde, estaba o ábside deste lado estaba iluminado. Foi moi bonito chegar aquí, abrir a porta, viña con xente a ver a igrexa e ainda non conseguira ver o detalle. Abrimos a porta, vimos todo isto iluminado e foi unha pasada. É como se tuvera un foco aí, pero non, eran os rayos que viñan hacia dentro. Despois, cando me arrimei a Virxe, pois o sol daba xustiña ao lado, non daba tan xustiña. Pero é que po ano seguinte, o 4 de abril de 2021 a 7:15 da tarde, do lado alá, con outra visita tamén. Os equinoccios casi, non? Sí, están coincididos. Más ou menos. E pois cando me acerquei, pois este xa estaba un pouco máis centrado na Virxe.
Este efecto tamén o ten a capela de San Miguel de Celanova, pequeniña, que é mozárabe, pero ali producese pola mañán, ao salir o sol. E aquí é ao poñerse. E pode pasar por aí. Bueno, pois, vamos a ver. Entón sería, a orientación da igrexa sería este, oeste, norte, carece de ventanas e portas, e normalmente as portas das iglesias sempre están orientadas ao sur, para aproveitar máis as horas de luz e a calor. E ora, seguro que xa estudaste no Castelo de Monterrey todo, supoño, vendo a igrexa. Pois a igrexa do Castelo de Monterrey ten a porta cara ao norte, que cousa máis rara, non? Se acabamos de decir que cara ao sur. Bueno, pois cando se construían estas iglesias, o que buscaban era un lugar de refugio, de acollemento, como se fora un misterio meterse dentro da iglexa. Sin embargo, cando construíron a do Castelo de Monterrey, que xa é do século XIII, o que buscaban era facer un monumento, que tú entrar no monumento o admiraras, levantaras a vista e te fixaras na construción. Pero xa nos separaron moito, miraron e puñan as portas. Entón, que pasa? Cando entras aquí no inverno non hai problema ningún, mantemos a mesma temperatura, pero cando abrimos aquela porta no inverno, no castelo, enfrías a igrexa nun momento, é un aire do norte. É o que se chamamos eficiencia enerxética, que temos moito caso, pero bueno, naquelas buscaban eso, protexerse un poquinho do frío. Bueno, vamos a ver. Despois, vamos falar un poquinho das tallas. Ali temos o obispo San Rosendo. A igrexa en tempos pertenceu ao mosteiro de Celanova, que está dedicado a San Rosendo, por iso aquí tamén o temos. Logo foi vendida aos condes de Monterrey e hoxe é o obispado e ademais é monumento nacional desde 1931. Do outro lado temos o San Brais, que ten a mão na garganta, porque é o abogado da garganta. Se tendes problemas de afonía ou demais, podemos encomendar a él e vai vos curar. Pero sempre que vos portases ben, porque vos portases mal tamén a portar. Así que tened cuidado. E o Cristo é o patrón do povo. Aquí celebramos a Santa Cruz ou Santo Cristo o 14 de setembro. E é unha talla do século XIV. Deste lado temos a Virxe das Virtudes, ou tamén coñecida aquí na comarca como a Virxe do Leite. Antigamente había unha tradición onde as mulleres embarazadas de toda a contorna se viñan a ofrecer a Virxe para que deran leite aos nenos ao nacer. Unha vez que se ofrecían a Virxe, afora temos a fonte da Virxe, pois tiñen que lavar os peitos para completar o ritual. E recuperamos a tradición con o meu pequeñajo, estaba a miña dona embarazada naquele tempo, máis outra veciña, é unha amiga nosa de Briña, fixamos unha misa en honor a elas, e parece que funciona, porque o meu mamó da 13 meses. Mostra que aquí había un anterior templo, e o que fixo a religión católica foi establecerse sobre ese templo para convertir a xente a súa religión. Despois tenes que pasar a velas, están aquí. E a outra, que está aí no altar central, está dedicada a unha deusa romana, deusa da guerra, Bandue. Ten a inscripción en latín. E bueno, máis. Bueno, pois aí atrás tendes a pía de bautizarte románica, ainda conserva un pouco de policromía, a pintura. Depois aí detrás tendes dúas ménsulas que deben servir de apoio para facer un coro aí no alto, se supón que serían os apoios das vigas. E non sei se vos fixastes que a igrexa ten como unha especie de prolongación atrás, que acaban, hai unha marca, unha recta, vedes? Porque eu penso que a igrexa original só chegaba hasta aquí. Os arcos non só hasta aquí. Porque normalmente as pías de bautizar sempre estaban fora das iglesias. Porque cando nacemos sobre cada original e non podemos entrar na iglesia. Entón, primeiro bautizamos e depois podemos entrar. Entón, cando foi a última restauración, que foi nos anos 60, aquí fixemos excavación, porque isto non era crecemento, isto era terra batida, e aquí apareceu un resto de tumbas, e aquí nesta esquinina apareceu un resto de unha celda, como se fora unha habitación, un culo abaixo. Entón, o normal é que isto era fora da iglesia, non dentro. Entón, que supónse que isto sería unha especie de añadido. Que me quedo por aí, foi, non? Vale, depois nesa ménsula aí, se vos mirades no lateral, hai unha especie de rosetón visigótico. É un círculo con unha especie de aspas no interior. Cando eu preguntei a xente maior se recordaban o coro daqui de atrás, non o recordan. Pero o que sí que recordaban é que onde está o Cristo había un retablo, e para poder ver as pinturas metíanse dun lado o retablo, salían do outro, e unha vela había as pinturas. O que pasa? Que cando foi na restauración, o retablo estaba moi carcomido, estaba a punto de caer, entón retiraron e foi cando quedaron as pinturas a vista. E bueno, a igrexa é iso. Depois hai máis cousiñas fora. E non se levou para restaurar o retablo?
Pois, polo que me contou a xente maior, que cando fixeron a restauración, que guardaron unha casa destas que están ao redor, pero desapareceu, non sei que foi, eu daquela se non estaba por aquí. E algún valor? Tiña algún valor? Pois sí. Ali na Santiago de Rosa, Hai unha tapa na parede, hai unha tapa de unha túa, moi xerente, que está longe. Vai ti pra casadera, vai ti, vaiela, vai ti pra casadera. O Señor Abade, o Señora María, o seu fado canta e o meu asumía. O Señor Abade, o Señor José, o seu fado canta e o meu tamén. Vai ti, vaiela, vai ti pa casadera. Vai ti, vaiela, vai ti pa casadera. E as penas do verdejaio son tristes e amarelas, e as penas do verdejaio son tristes e amarelas. O de verdejaio de rastas, quero meu Jesús, quero meu rapaz. O de verdejaio de tus, quero meu amor, quero meu Jesús. Vai ti, vaiela, vai ti pa casadera. Ai teu porrotón de Marbella, ai teu porrotón vou a Pontevedra, ai teu porrotón que vas a buscar, ai teu porrotón unha area de sal, e pa que a sal, ai teu porrotón pa facer o caldinho, e pa que o caldinho, ai teu porrotón pa darlle o somiño, e pa que sen o somiño, ai teu porrotón pa cavar o millo, e pa que o millo, ai teu porrotón pa darlle a jaliña, pa que son as jaliñas, ai teu porrotón pa poñer o somiño, pa que son os oviños, ai teu porrotón pa darlle o curiña, e pa que o curiña, ai teu porrotón pa metelo na cama, e pa que a cama, ai teu porrotón pa subir ao ceo. Ai teu porrotón de Marbella, ai teu porrotón a Pontevedra, ai teu porrotón eu a buscar, ai teu porrotón unha area de sal, ai teu sal, ai teu porrotón a facer o caldinho, e pa que o caldinho, ai teu porrotón pa tirar o somiño, pa que somos somiños, ai teu porrotón pa cavar o millo, e pa que o millo, ai teu porrotón pa darlle a jaliña, pa que son as jaliñas, ai teu porrotón pa poñer o somiño, pa que somos somiños, ai teu porrotón pa darlle o curiña. E pa que o cuña, ai teu porrotón pa meter na canalla, e pa que a cama, ai teu porrotón pa subir o ceo.